O primeiro que me fixo reparar neste poema foi un gran amigo, iluminador das miñas noites, que era Manuel María, compañeiro de moitas fatigas, e ademais o poeta que máis musiquei, e ademais que dá no clavo constantemente, pois nesas cousas que todos recoñecemos e nos gustaría ter dito, pero que foi el que nas dixo de primeiro. Fíxome reparar na poesía de Xosé María Díaz Castro, e dixo que posiblemente un dos mellores poemas que se escribira nos últimos tempos era este. Eu tíñalle moitas ganas este poema desde hai tempo, quería musicalo de algunha maneira, compracerme a min mesmo. E o día que ganou Feijóo pola noite, coa mala hostia, pois sí, as musas que inspiran o mellor a melodía, pois saíron, e saíu esta peza que fala de Penélope. Penélope é a comparación símil que utiliza Díaz Castro para compararnos con Penélope. Dice que Galicia pois que damos un paso adiante, outro atrás, que andamos sempre, parece que non nos movemos de sitio. A Penélope pasáballe que agardou 20 anos a polo seu home, a polo golfo de Ulises, que sei que iba ás batallas. E neses 20 anos ela tivo que destecer de noite o que tecía de día para ter traballo constantemente. Alá na Terra Chá hai unha lenda moi bonita que explica isto dos afectos. Alá donde nace o río Miño, no Pedregal de Irimia, hai unha morea moi grande de pedrolos enormes. Alí é donde nace o Miño, non donde din os libros. Alí donde nace o Miño hai unha lenda moi vella que coñecemos os chairegos que di que aquelas pedras son a representación de moitos pobos que están alí castigados polos deuses a penar mentras non se queiran, mentras non se amen a sí mesmos. Alí estará a nosa pedra representativa de nós, pois hasta que nos desfaga a erosión, hasta que nos desfagan as choivas e os tempos, si é que non empezamos por querernos a nós mesmos e obrigar que nos respeten e a respetarnos. O poema chámase así Penélope. Moitas gracias pola vosa atención. Foi un placer escoitar pola mañá o que se dixo alá, e ademais reconforta saber que non perdemos o ánimo, de que estamos aí cargados en condicións. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move, a esperanza nos teus ollos se espreguiza, aran os bois e chove. Un bruar de navíos moi lonxanos che estrolla o sono mol como unha buba. Brote envolves en sabas de mil anos e en sonos volves a escoitar a chuva. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move, a esperanza nos teus ollos se espreguiza, aran os bois e chove. Traguerán os camiños algún día a xente que levaron Deus é o mesmo. Suco vai, suco ven, Xesús María, e toda cousa de pagar seu desmo. Desorballando os prados como a sono, o tempo vai de farga pastoriza, vais enterrando suco a suco outono. Un paso adiante e outro atrás, Galiza. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move, a esperanza nos teus ollos se espreguiza, aran os bois e chove, aran os bois e chove.